presentar o convenio que imos asinar coa Xunta de Galicia para o rescate da hostelería, un convenio moi trascendental para o Concello de Barbadas, no que levamos traballando xa a meses, dende o ano pasado, desde o inicio da pandemia. Entonces, que vos vai a explicar os pormenores do convenio vai ser Marga Pérez, que é a Concelleira de Comercio, e despois falará o alcalde xa de outros aspectos máis meramente institucionais e económicos. Moitas gracias. Pues moitas gracias, Victoria. Moitas gracias a todos vos por estar aquí, precisamente pola trascendencia que ten este convenio, a importancia e a relevancia que ten en Barbadas. Ben, pois aquí cabe destacar o seguinte. En primeiro lugar, decir que quero facer fincapé en que os obxectivos fundamentais, un dos obxectivos fundamentais a nivel económico, desde que Marga Pérez é Concelleira de Comercio e eu, alcalde de Barbadas, son a dinamización e potenciación do comercio de proximidade e da hostelería como elementos vertebradores e básicos da nosa economía local. Pero non só por eso, sino tamén que o comercio de proximidade e a hostelería son sinais de identidade de Barbadas pola súa calidade, pola súa profesionalidade e tamén pola atención que deparan a clientela. Esta potenciación, ao longo destes 5 anos que levamos no goberno, materializouse mediante a posta en marcha por este goberno socialista de diversos eventos ao longo deste tempo. E quero destacar algúns. Barbadas Outlet, que íamos na terceira edición, que a última edición celebrouse precisamente no Polideportivo o fin de semana antes de declarar o seu estado de alarma, o Barbadas Abocados, que tivo un éxito enorme, como vos ben sabedes, de participación por parte dos hosteleros e de público en xeral, a Noite Moucha, acabamos de pôr en marcha o portal inmobiliario que pretende facilitar o acceso tanto dos veciños e veciñas de potenciales compradores e compradoras a este concello, ás ofertas inmobiliarias que temos, os niñeiros empresariais que están ubicados no centro empresarial transfronteirizo e campañas de bono de proximidade. Hai máis campañas, pero son máis pequenas, que tampouco vamos a reseñar aquí agora. E con relación aos bonos de comercio de proximidade, quero destacar unha cousa. Fomos absolutamente pioneiros na súa implantación. Imos na terceira campaña, e agora a Xunta de Galicia pone en marcha a partir do mes de maio, e apoiamos esa iniciativa tamén por parte da Xunta de Galicia, pero queremos reseñar e destacar que en Barbadas imos xa na terceira campaña dos bonos de comercio local, de apoio ao comercio local. Quero facer especial fincapé tamén a un gran elemento diferenciador que ten o noso concello en relación a outros concellos. En Barbadas está implantado desde hai un tempo, é moi dinamizado, moi dinámico, o Centro Empresarial Transfronteirizo. Quero dicir aquí que o Centro Empresarial está facendo unha gran labor de apoio aos sectores económicos deste concello mediante a formación, a colaboración e o asesoramento a todos os emprendedores e a todos aqueles colectivos empresariais que xa están instalados no noso concello. Unha das labouras máis importantes que se realizou neste último ano por parte do Centro Empresarial foi precisamente a creación dun portal de formación online que incluso non foron suficientes as horas que se crearon ou que había na plataforma formativa para dar resposta ás necesidades que tiña precisamente a hostelería e tamén a formación do comercio local. Tivemos que implementar máis horas, foi precisamente posto en marcha para cubrir esa necesidade no estado de alarma a nivel formativo, incluso en temas relacionados co COVID. Pois, ademais, o Centro Empresarial está a facer un gran traballo de acompañamento, de asesoramento a todas as iniciativas empresariais e formativas e incluso se fixo un traballo para contactar coa hostelería no momento en que este concello acordou co Sergas facer unhas probas PCR cando aínda non estaban moi implantadas ou non estaban en curso a nivel do que están agora. E despois temos outro gran elemento diferenciador en relación a outros concellos, que é a baixa tributación que hai en Barbadas. E quero poñer 3 exemplos. O IBI, que é temos o tipo impositivo máis baixo que permite a legislación actual, o imposto de circulación de vehículos está entre os máis baixos da provincia, o imposto sobre construccións e instalacións de obras. E vou mencionar 2 ou 3 cifras. Por exemplo, o Concello de Barbadas, nun vehículo normal, de 8 a 11,99 cabalos fiscais, que son a maior parte deles, págase por imposto de circulación de vehículos 34,08 euros, mentre que, por exemplo, en Ourense págase 57. No Carballo, en Allariz 41,
no Barco 44, en Xizo 45, en Ribadavia 39, San Cibrao está ao mesmo nivel que a nos, en Verín 43,62. No IBI estamos un tipo impositivo do 0,4 en Urbana, cando, por exemplo, Allariz ten o 0,6, o Barco 0,62, Carballiño 0,6, Celanova 0,6, Xizo 0,6, prácticamente, Ourense 0,45, Pereiro 0,6, Ribadavia 0,55, San Cibrao 0,52 e Verín 0,55. É dicir, que o tipo positivo do IBI en Barbadás é francamente baixo, é o máis baixo, como dicía antes. É dicir tamén que este Concello non vai a subir impostos, non pretende subir impostos, ainda que é certo que estamos nunha carencia económica importante, non queremos afogar a cidadanía con máis impostos e queremos colaborar precisamente nesa dinamización económica mantendo os tipos impositivos que actualmente temos. E, polo tanto, por último, para rematar a dar de paso a Marga, dicir que quero convidar a todos os novos emprendedores e emprendedoras a que se instalen en Barbadás, xa que encontrarán un entorno fiscal formativo e de asesoramento amable e próximo, e que ademais somos unha poboación moi nova, moi dinámica e cun comercio local que pola súa proximidade actúa entre sí. Polo tanto, quero remarcar que Barbadás é un lugar cheo de oportunidades para o comercio de proximidade. Sin máis, depois se queredes facedes alguna pregunta que se vos pode aclarar, deixolle e cedo a palabra a Marga, que vos explicará os pormenores do convenio e algún detalle máis. Sí, grazas, señor alcalde. No último ano estamos facendo fronte ao maior reto vivido dende hai moito tempo. Unha pandemia global que nos obrigou a todos e a todas a tomar decisións rápidas e totalmente diferentes a todo momento. Foi o momento de facer políticas sociais que teña presente que somos unha comunidade e que en momentos difíciles toca proteger e axudar, tendo como principal obxectivo a protección das persoas, entre elas as máis vulnerables e, sobre todo, as que sufren maiores dificultades. Por iso, dende o Concello de Barbadás, fixemos o maior esforzo posible para axudar a todos e a todas, sin esquecernos, por suposto, do comercio local e da hostalería, tendo en conta que eles son parte importante do motor económico do noso Concello. Sectores compostos na súa maioría por microempresas e principalmente por persoas traballadoras autónomas que son as principais protagonistas na creación de postos de traballo. Por iso, dende a nosa responsabilidade, dende o primeiro momento, adoptamos medidas para impulsar, axudar e apoiar o comercio local e a hostalería. Medidas que son froito do diálogo con diferentes sectores afectados, chegando a desenvolverse diferentes campañas. E permítanme que faga un pequeno repaso. Por exemplo, na campaña de Nadal invertíronse 10.000 euros. Nas campañas de bonos de desconto foi un orzamento de 30.000 euros desenvolta en 3 edicións diferentes. Precisamente, unha das últimas edicións comenzará este día 19, o luns, ata final de mes, e todas as persoas maiores de 18 anos e empadroadas no noso Concello tendrán a posibilidade de descargar un bono regalo de desconto para gastar no comercio local e así adquirir algunha dos, por exemplo, como é a edición do Día da Nai, algún regalo para ese día sinalado. Tamén se fixo reparto de material fungible que supuso 2.400 euros. Levouse a cabo tamén, por suposto, a eliminación do pago das tasas da terraza, tanto no ano 2020 como no ano 2021, que suman un total de 45.000 euros. Estáse facendo, dende hai meses, unha publicidade levada a cabo por profesionais dos diferentes establecementos do comercio local para a súa promoción nas redes sociais. Tamén se levan a cabo dende o minuto cero desinfección e reparto de equipos de protección individual. Tamén se fixo, como xa dixo o señor alcalde, creamos plataformas de información e formación para solventar dúbidas e recibir pautas para a reapertura dos establecementos cando foi posible. E agora, no día de hoxe, coa asinatura deste convenio de colaboración entre o Concello de Barbadás e a Xunta de Galicia, vamos a facer unha achega de 37.000 euros do noso orzamento para a concesión das axudas ao sector da hostalería, cuxos negocios quedaron afectados polos peches por culpa da pandemia. Esta cantidad, 37.000 euros, destinaránse a conceder axudas directas e lineais para os establecementos hostaleiros do noso Concello de Barbadás, por importe de 1.000 euros para cada un deles.
Entre todas as accións levadas a cabo ata o momento estamos a falar de 125.000 euros entre campañas, desinfeccións, formacións, axudas directas e indirectas. Un esforzo económico que non pode ser de outro xeito neste difícil momento para conseguir entre todos e todas superalo e co obxectivo de que ninguén se quede atrás. Moitas grazas. Ben, se queredes facer alguma pregunta, eu quería vos comentar alguma cosilla máis e tal. Fomos pioneiros, absolutamente pioneiros, no que foi a exención de tasas do cobro das terrazas a hostelería. Probablemente estivéramos entre os 3 ou 4 concellos de Galicia, entre os 3 ou 4 primeiros concellos de Galicia. Eu penso que fomos incluso os primeiros, pero bueno, tampouco vou a decir unha cousa que non teño a certeza. Depois tamén decir que nós, en lugar de apostar por subvencións que, por exemplo, suponen algún gasto adicional, o que somos hostaleiros e hostaleiras, como pode ser subvencionar a adquisición de material informático para a modernización das súas instalacións, ou, por exemplo, subvencionar a adquisición de mamparas ou subvencionar a adquisición de toldos ou similares. Nós apostamos por esa exención que vai directamente ao peto e que apostamos directamente tamén por esta axuda adicional que damos agora. Unha subvención que obriga a un hosteleiro, a un empresario, a un comerciante a adquirir un produto para posteriormente que o sufrague o Concello non é unha axuda que repercuta no seu día a día, porque ao fin e ao cabo previamente ten que gastar. Nos apostamos porque non nos paguen ao Concello os importes das terrazas e por axudarles directamente con esta cuantía que foi negociada ca Xunta de Galicia, na que están implicados outros concellos, evidentemente, e que se barallou a posibilidade de que non foran lineais para todos, que houbera establecementos que, dado que xa percibiran axudas da Xunta de Galicia, non as percibiran do Concello. Nós optamos porque todos os establecementos que solicitaron axuda a Xunta que están implantados en Barbadás percibiran esa cantidade, independentemente de que xa percibiran de outra administración, como é neste caso a Xunta de Galicia. Bueno, pouco máis que dicir, é un convenio que foi negociado durante varias sesións coa Xunta. Ao final decidimos que todos os concellos aportaran esa cantidad de 1.000 euros, e tamén decir que houve unha negociación, tres sesións negociadoras cos colectivos da hostelería e do comercio para ver como se argallaban e como articulábamos estas axudas, e chegamos a un acordo con eles e que imos ir máis alá destas axudas, porque tamén nos pediron e solicitaron que fixéramos tipos de actividades que permitiran que a cidadanía se achegara á hostelería no momento en que estivera toda ela aberta no máximo aforo posible. Entón, aí está previsto as actividades culturais, musicais na rúa que precisamente favorezan a presencia de veciños e veciñas no noso concello, nas nosas rúas, e que acudan á hostelería. Está prevista outra campaña máis que non sei se queres dicir algo sobre ela. Bueno, é unha nova campaña que vai dirixida directamente ao sector da hostelería, igual que fixemos o dos bonos Revive Comercio de Barbadás, que iba exclusivamente para o comercio local. Esta vai ser exclusivamente para a hostelería e vai ser a chamar Rasca coa Hostelería. Faremos a presentación en vindeiras semanas e esperemos que se leve a cabo no mes de maio, cando, como dice o señor alcalde, os establecementos hostaleiros pois teñen unha amplitud de horario maior co que está neste momento. Aquí non vola mencionamos porque ainda hai que presentala no seu momento, hai de que dar forma e finalizala, pero é outra aposta máis pola hostelería no noso concello. Creo que vai ser un éxito, está moi ben pensada, está acordada e conveniada a hostelería, creo que vai haber unha gran participación, estou seguro que vai haber unha gran participación pola súa parte, e vai na liña, na dinámica de seguir potenciando este sector que é tan importante para nós e que nos trae ademais veciños e veciñas de outros entornos para coñecer o noso concello. Pois, se queredes facer alguna preguntiña. Esta axuda dos 1.000 euros exclusivamente para a hostelería. Para a hostelería, exactamente, sí. Lineal para todos os establecementos que mandounos unha listaxe a Xunta de Galicia de todos aqueles que solicitaron axudas á Xunta. Nos conveniamos que a Xunta en que sexa para todos, independentemente de que a Xunta xa lle facilitar axudas a eses establecementos. Porque houve concellos e hai concellos que decidiron, penso que algún decidiría, seguro por as conversas que mantivemos, darllas tan só aqueles establecementos que
non percibiran axudas da Xunta. Este é o segundo plan de rescate da Xunta. Entón, é aquí onde entramos concellos. No primeiro non entramos concellos, no segundo sí. Ninguna pregunta máis, non? Ahora procedemos á asinatura do convenio. Non ten que ir a pleno, nin ten que pasar por Xunta de Goberno, é algo propio de alcaldía. Bueno,